Dalle, vamos, dispara, dispara. Sí, moteño. Veña polo seguinte. Veña, veña, salta, salta. Non, morrín. Oe, filla, e ti a que estás a xogar? Non é un xogo, é unha aplicación para retocar as fotos. Pois moito vas a ter que retocar a fotos se que queres parecer guapa, E a ti, a que xogas? A parvados? Ah, sí, estamos a parvados e comemos nenas presumidas. Parade xa, sois como nenos. Ei, son case as 4. Imos ter que entrar na clase e ainda non chegaron Víctor e Sabela. Ese seguro que non quere vir. Díxame miña nai que os Reis Magos non iban a pasar pola súa casa, porque os seus pais non tiñan traballo. Sabela, sempre igual. Non che cansas de asustarme todos os días? Non me vou cansar de facelo. Pois anda, que... Ei, que é iso? Sí, trouxeron os Reis Magos. Pois a min regalaron un móvil de última xeración. Que sorte. Onde tes? Podo velo? Non me deixan traer da escola. Din que non é para iso, pero podo usalo na casa cando vai ao parque. Estou desexando xogar aos zombies come cocos. Non o coñezo. Da igual, total non podes xogar. Veña, imos que xa debeu comezar a clase. Mira, todos temos móviles e... Mentres non trenes, non podes xogar con nós. Pois a Bela tampouco ten. Ei, sí que o teño. O que pasa é que non me deixa traer a escola. Logo a ti que che regalaron un Rei Magos, un moneco de peluche. Miña nai di que nos quedar parvos de tanto xogar con móvil. Pero polo menos non queda ben ser. Ai, perdón, un boneco de peluche. Oxalá queden todos parvos, verdade, trufas, como di a miña nai. Nos necesitamos. Veña, deixa de xogar, que temos que ir a facer un traballo. Non tes a turra. Víctor, xa como neco. Eu vou, pero se vos non me sonades, voume chivar. Chivato. Sí, que ne? Estamos a chamar todos a ver. Como mola. Diga, que? Xa estou farto, quero un móvil como sexa. Como levas? Ben, pero hai moito que facer, estes nunca axudan. Víctor, non che parece que están un pouco raros? Raros, parecen zombies. Tiña razón miña nai, quedaron apalvados. Un momento, e ti por que non estás así se estabas xogando con eles? É que recibiron unha chamada. Pois que dende que recibiron esas chamadas están así. Por iso non, porque non todos se roubou o móvil.
Para, que queres dicir? Non sei, penso que alguén os chamou e convertiunos... En zombies come cocos? Parade xa, que temos que facer un traballo. Dasme? En serio? Están a chamar. Non o collas, Víctor, por favor. A eles pasoulles o mesmo. Foi a chamada, por iso agora están así. Non o collas, por favor. Non precisas un móvil para ser mellor. Non o collas, Víctor. A min gustasme igual, por favor. Non quero o teu móvil. Vale, captado. Creo que temos que facer algo. Ok. Olla chamada, olla chamada. Creo que temos que destruir os seus móviles. Pois a bronca dos seus pais vai ser monumental. Pois apagalos ou quitarlles as baterías. Crees que funcionará? Confía en mí. Olla chamada, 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 ¡Víctor! Vos! Eu sí que quero coller esa chamada. Sabela, corre, ti quítate esos móviles. Pero que pasou? Sí, deme a cachola. Non hai de creer, pero trufas salvou a vida. Xa non creo que querades usar tanto móvil. En serio? Carai, non vou coller unha chamada oculta na vida. Sí, quizás sería mellor non usar tanto móvil. Veña, Víctor, ves a xogar con nós? Veña. Sí? É a miña nai. I'm picking up good vibrations. She's giving me the excitations. I'm picking up good vibrations. She's giving me the excitations. Good vibrations. She's giving me the excitations. Good vibrations. She's giving me the excitations. Close my eyes. She's somehow closer now. Softly smile, I know she must be kind.